O Concello de Barbadás conmemora o Día Internacional da Muller cunha ampla programación que inclúe actividades deportivas, culturais e educativas durante os meses de marzo e abril. A discriminación económica resulta que en Galicia é fundamental. E por que é fundamental? Porque a muller tardou moitísimo tempo en incorporarse ao traballo e durante moito tempo as mulleres que traballaban no agro, as labregas, nunca cotizaron. Eu vivino na miña familia. A miña avoa e o meu avó, teño que recoñecer, nunca pensou que houbera que cotizar. Pensaron que podían vivir do seu traballo, sin máis, non había esa conciencia de incorporar a muller á vida laboral e menos aínda a cotizar a Seguridade Social. Por lo tanto, unha muller hoxe de certa idade cobra unha pensión en certos casos paupérrima, precisamente por esa falta de conciencia no seu momento de incorporarse á vida laboral de forma efectiva, é dicir, cotizando. Esa é unha discriminación esencial. Os actos conmemorativos arrancan este domingo coa lectura do manifesto. Seguirán o seguinte domingo coa carreira de igualdade. O sábado 28 de marzo realizarase un obradoiro de autodefensa para mulleres e o venres 17 de abril a Casa Cultural Manuel María acollerá a obra teatral ás alumnas. Tamén haberá obradoiros durante os 2 meses nos colexios do Concello. María Armada, directora do CIM de Barbadás, sinalou a desigualdade estructural que afecta as mulleres en todos os ámbitos. Dende o CIN detectamos múltiples discriminacións que sufren as mulleres hoxe en día, as de Barbadás igual que as de Ourense, que as de Taboadela, que as dos concellos limítrofes, que as da provincia. En xeral, non é unha situación, pois, esa desigualdade estrutural que nos afecta a todas. Entonces, bueno, pois, dende este centro, si que abordamos o mellor problemáticas máis específicas como a violencia de xénero, pois que está supoñendo mellor un 85%, 90% dos casos que atendemos aquí no centro, pero tamén, esa, digamos que igual a situación máis crítica, non, de desigualdade na que se pode ver envolta unha muller, pero tamén hai outros moitas formas de discriminación, non, no plano laboral, bueno, no tema dos coidados e da conciliación, que sigue sendo un ámbito o doméstico no que os homes non están entrando todavía en igualdade de condicións, no coidado dos fillos e das fillas, bueno, é dicir, moitas situacións que afectan as mulleres en xeral.